Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. Letras Galegas 2023, adicadas a Francisco Fernández del Riego. A Real Academia Galega decidiu dedicarlle as letras galegas neste 2023 ao lorentino Francisco Fernández del Riego, que foi precisamente o gran impulsor desta celebración. Hoxe coñecemos un pouco máis da súa figura a través do historiador Manuel Román, membro da Mesa Don Paco, quen o tratou persoalmente. Sí, conocino personalmente, sí. O sea, xa nos últimos anos da súa vida, pero sí, foi, incluso tuve unha certa, pues bueno, vamos chamar de amizade, non? Unha cordial con el, porque o coñecín cando nomearon fillo predilecto de Lorenzá, pois o Concello de Lorenzá, bueno, sobre todo unha asociación que era o Osorio Gutiérrez, tratou de facer unha publicación sobre el, sobre a súa figura, en todas 4 ou 5 persoas, pois en primeiro invitaron, nosotros quedamos 2 nada máis, e daí pois foi cando o noso contacto con el, daí sei un libro que titulamos Vivir unha vida, que é un libro de homenaxe biográfico, que eu penso que a ele lle gustou moito, que, bueno, que nese momento, pois, que se presentou o día precisamente que se lle fixo homenaxe en Vilanova, que foi en outubro ou novembro do ano 2001, creo que foi. E, bueno, si a partir de aí, pois, tivemos unha relación, pois, cordial, de, bueno, de comer xuntos varias veces, e, bueno, sí. O sea que destacarías da súa figura humana? En principio, humana, despois falaremos dos méritos académicos, literarios, mesmo, podemos decir, incluso políticos de Francisco. Manuel. Bueno, sobre todo é unha persoa pois moi coherente, moi constante, con unha tenacidade impresionante as súas ideas, pero sempre tamén cun afán de cordialidade, de diálogo, de conciliación. Eso foi o que prácticamente o marcou durante toda a súa vida, non? O sea, sí, unha tenacidade e unha coherencia nas súas ideas extraordinaria, pero ao mesmo tempo pois, sempre sendo dialogante, sempre vendo outras posturas, por exemplo, dentro do galeguismo, pois outras facetas que hai, outras pois sendo moi asequible a todo, non? O sea que bueno, eu penso que é o que máis destacaría desta persona, non? Así a nivel humano. Despois tamén, a nivel humano tamén é moi curiosa tamén esa personalidade de alguma forma doble que tiña, o sea, xunta este home pois tan serio, traballador, metódico, formal, pero tamén había o home pois divertido, non? O divertido, que iba pois ver ao seu Celta ao estadio todos os domingos, que cantaba cancións tabernarias, que se disfrazaba no entroido, o sea, un home tamén que tiña despois, bueno, un gran sibarita no comer e no beber, sobre todo xunto co seu amigo Otero Pedrallo, o sea, é unha persoa que ten aí unha doble dualidade apolínea e dionisiaca, que bueno, que é moi curioso na súa personalidade, non? Unha cosa non quita outra, estará pensando moita xente que non se está a escoitar, non? Pode ser, efectivamente, riguroso, serio no seu traballo, e despois no seu lecer, pois, obviamente, pois, gozalo do xeito máis amplo, non? Exacto, pois iso é o que lle pasaba a Don Paco, o sea, tiña esa doble personalidade nese aspecto, non? Bueno, pois a que dis Paco, vamos a partir de agora, no resto da entrevista. Don Paco, bueno, Don Paco, o de Riego, como sexa, non? Sí. Podríamos decir tamén que lle den o Día das Letras Galegas a Don Paco, e tamén pois unha paradoxa, porque el foi un dos inspiradores, non, da celebración deste día do noso idioma. Sí, el foi prácticamente, pois foi o que xenerou a idea, non? El nomearon académico no ano 1960. E xa no 63, pois el concibiu a idea, así como noutros lugares de España, facían o Día do Libro, e tal, pois el pensou tamén en facer un día, pois, de homenaxe, de algo, para exaltar as letras. E é curioso, que eso dices poucas veces, pero primeiro propuxo a dous compañeros da academia, que nunca dixo o nome, pero que non se lles pareceu ben. E depois acabou, pois, porque era tiña que ser a proposta levala por 3. Despois, pois, pediullo a Gómez Román, o arquitecto, e máis a Ferro Couselo, eles apoiaron a iniciativa, saiu a iniciativa, e, bueno, xa sabemos en que se convertiu o Día das Letras Galegas, pois, nunha festa popular, pois, unha gran trascendencia en Galicia, non? O sea que, así saiu do seu maxín, da súa cabeza. Área de Cultura da Vicepresidencia da Deputación de Lugo. Letras Galegas 2023, adicadas a Francisco Fernández del Riego.